Bueno, alcalde, bueno, entón hoxe está... Dime, Marilu, que tal? Bueno, veña aquí a presentar. Está con nós aquí no programa porque ven a presentarnos un gran evento deportivo que se vai celebrar no Concello de Pazos. Esta fin de semana xa leva moitos anos celebrándose, xa un evento que xa vamos por non sei cantas edicións e emblemático, é tradición en Pazos, como pode ser tradición en Galicia votar por Fraga. Pois isto é igual. Isto é tradición en Pazos. E en que consiste? Cal é a competición? É o 28º Campeonato Nacional de Lanzamiento de Gaiteiro. Colles un gaiteiro e colles o gaiteiro, ¡plas! Venga, bomba! E gaiteiro volando. Lanzamiento de gaiteiro. En todo caso, entendo que será lanzamento de gaita, non? Non ten culpa a gaita de nada. Non ten culpa a gaita de nada. A gaita la sola non fai mal a naide. E la sola non fai mal a naide. É como a silla eléctrica. La sola non fai mal a naide. Vale, pois a gaita é igual. Pero é que lanzar un gaiteiro é unha animalada, alcalde. No, animalada era antes, Ostra. Antes tirábamos un can desde o campanario. Pero ahora ca nova lei de protección animal, sabes, non? Ca nova lei de protección animal, ahora os cas considéraselles animales. Xa está criticando... Incluso as galiñas pódeselles considerar animales ca nova lei. A ver, alcalde, está criticando vostede a lei de protección animal? Non critico, eu avance pa diante con todo. Por exemplo, nós ahora en Pazos vamos facer unha medida ecológica que é prohibido pechar as hortas. Jornadas de hortas abertas. ¡A las hortas! No, contos. Igual que hai que proteger, cuidar os cas, as galiñas, os galiñeiros, todo, vale, bien, as hortas igual. Prohibido cerrar as hortas. As hortas teñen que estar abertas por se lle apetece dar un paseo, unha lechuga ou un tomate. Porque eles tamén teñen sentimientos. Porque hai que pechalos. Se un lechuga, un tomate, unha berenjena quer dar un paseo, o brócoli non, o brócoli que lle den por saco. Pero se quere dar un paseo, pode pasar. ¿Por qué no? ¿Por qué no? ¿Por qué no? O que eu dicía, alcalde, está vostede burlándose da lei de protección animal, No, porque teñen sentimientos. Ou ten máis sentimientos un gaiteiro. Ten máis sentimientos budiño que un repolo, por exemplo. Pois non, pois pa diante. ¿Qué tontería está dicindo, alcalde? Tamén teñen sentimientos as verduras. Jornadas de hortas abiertas. Vale? Eu non entendo, non estou entendendo nada. O sea... A ver, eu digo dos gaiteiros, pode sonar fuerte lanzar gaiteiros. Home, que, a ver, alcalde... No, pero non pasa nada, porque o gaiteiro non lle gusta a música. Ai, non lle gusta... Se lle gusta a música, tocaría un instrumento normal, como pode ser un instrumento precioso, por exemplo, que é o acordeón. Vostede sabe que lle vai caer en riba ahora mismo todo o sector da música tradicional galega. No, porque as tanxugueiras, que son máis gallegas que as tanxugueiras, non hai, polo carallo leva unha gaita as tanxugueiras. No. Que, por certo, as tanxugueiras son moi gallegas, pero o chaval que toca os tambores ese non é gallego, porque o chaval tá guapo, non pode ser gallego. Se colleron de fora, de Asturias. Pero, bueno, de todas formas, porque non haxa un gaiteiro nas tanxugueiras, por iso xa hai que andar a tombos cos gaiteiros. Vamos a ver, que non entendo esa regla de tres. O gaiteiro é unha raza criada genéticamente que non existía. Se non houbera o lanzamiento de gaiteiro, extinguiríase o gaiteiro, entende? Entón, ao final, o que facemos é proteger a raza e lanzalo o máis lógico. Non sei como se apaña, pero sempre consigue organizar en Pazos os eventos máis cutres e brutos de toda a comarca. Bueno, tamén te digo cousa, igual que facemos cousas para a xente máis bruta, en Pazos estamos tamén facendo cousas ahora, esta fin de semana tamén, para a xente que lle gusta... A xente que lle gusta... Joder, que hai moita hora deso. Eu quería axudarlle, pero... Dios, que hai ahora moito deso, moito. Calquer lado, podelo ver. Que é agricultura sin agri. Cultura. Cultura, cousas de cultura. Cultura.
hai cultura, temos un evento este fin de semana, un evento que aparte de ser cultura, é un evento cultural. Que maravilla. E de que vai facer? Pois vamos facer unha exposición de pintura contemporánea na Casa da Cultura de Pazos. Que dice? Pintura contemporánea na Casa de Cultura de Na Pazos. Casa da Cultura de Casa Pazos? da Cultura situada no parking de la Casa de las Carcasas. Conozco, pero a Casa da Cultura de Pazos era onde almacenaban o esterco. Quitamos o esterco e metemos outra mierda, a pintura contemporánea. Pintura contemporánea. Onde estaba o esterco, ahora hai pintura contemporánea. Quitamos o esterco, pero o cheiro quedou, Xa, bueno, eso, claro. O cheiro, o esterco é como o matrimonio, acostumbres. Sí. Cheira cho ao principio, pero despois va a salir, non pasa nada. Moi ben, pois está moi ben. E que vai a expoñer ali? Bueno, unha obra espectacular, despois de moitas conversacións, conseguimos traer a Pazos unha das obras da pintura contemporánea máis importantes que estaba en Nueva York. Que me dices? Tuve que falar co alcalde de Nueva York, que vive en Nueva York, tío, flipei. Falamos co alcalde de Nueva York e vámola traer aquí a Pazos unha obra que costa unha cantidad de millóns espectacular. Brutal, sí. Pero en que consiste? De que... A pintura é unha pintura dun artista, pintor japonés, que se chama, teño aquí, apuntoume aquí o meu gabinete. Teu gabinete? Meu cuñado Paco, pero... A ver, chámolle gabinete porque cobra 10.500 euros ao mes, teño que chamarlle gabinete, pero... Ya, pero non... Ahora entendo por que non demos traído ao pintor. Sabes como se chama o pintor? Como? É japonés. Daqui non me movo. Daqui non me movo. Claro, daqui non me movo. Claro, foi imposible traelo, porque chámase Daqui non me movo. Se quixéramos outro pintor, por exemplo, xa vou eu, ese viña en calquer momento. No, pero daqui non me movo conozco eu. É un artista japonés moi famoso, sou superfan del. Pois ese mismo, Daqui non me movo. xa o trouxemos. Daqui non me movo, segundo apellido, por mis cojones. Boa, alcalde, e cando poderemos admirar esa maravillosa obra de Daqui non me movo? Pois ese cuadro, ahora mismo, Marilú, porque trouxeno para aquí, para que o poida ver todo Galicia, así que cando queiras vas a ver a pintura... Que dices, sí, no? a pintura auténtica deste grande artista. Por favor, que entre o cuadro. Mira, por favor. Como podes comprobar, Marilú ven desde Nueva York porque ven custodiado por Tom y Jerry. Tom y Jerry trouxeron. Muy buenas. Moi boas tardes. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, Marilú, boa tarde, alcalde. Espero que o guardia que está ao seu lado, espero polo ben de todos que non traiga micrófono. Boa Que tarde. tal? É o comisionado do cuadro. Que tal, Marilú? Que tal? Moi boa tarde. Son William. William. Son William, son o comisario encargado de traer esta peza
de Nova York ata Pazos. Teño que dicir que traer esta peza foi unha pura odisea. Foi unha odisea. Unha odisea é que nin é regato nin é río. É... Alcalde. Pasa auga. Moitas gracias, William. Boa noite. Guau. Teño unhas ganas de ver o cuadro, pero con unhas ganas que flipas, Pero usted ainda non o viu? Eu nem vi que carallo vou ver o cuadro. A min dixeron, este é o cuadro máis caro que hai ahora mismo en Estados Unidos. Dixeron, ese pa cá, ese pa Pazos, que a xente o disfrute. Claro, e me alegra ver que é un cuadro, un señor cuadro, É grande, sí. Mira pa aí. Bueno, comisario. Sí. Cando queira proceda a este momento de que vamos a... Damas e cabaleiros, están a piques de presenciar unha obra mestra da pintura contemporánea. Con todos vostedes, a obra culme do neorrealismo contemporáneo. Non toques, sábana, non me toques. É que vamos a ver, Por favor, dadelle a volta que estou ao revés, por favor, dadelle a volta. Dalle para lá, tira para lá. Señor, Gira. pero que es no. A volta, joder, para darlle a volta, habrá que tirar para este lado. Me cago en mi madre. Siga. No. Delle volta. Señor alcalde, por favor. No, pues está ben, Este é o cadro do artista. Daqui non me ovo. Que maravilla, é precioso. E como se titula a obra? Como que é precioso? É precioso, alcalde. Como se titula a obra? Titúlase Tres brochazos. Tres brochazos. Titúlase... Tres brochazos. Que hijo de puta, Se lle chamas tres brochazos, joder, dalle outro brochazo, joder. Hombre. Vamos a ver. Ou deixo así e chámalle dos brochazos, pero se lle chamas tres brochazos, joder, dalle outros. Os Como se titula? artistas... Que vai titular? Madre e hija en la playa. No. Os artistas buscan eso, desconcentrar o espectador. Queren No, pero a él vou xogan desconcentrar con- eu a él cando o vexa o artista. Os Pero artistas xogan con nós, alcalde. Eso é xogan así. con nós, estáse rindo de nós, Marilu, estáse rindo de nós. Ma madre que me parió. Dos brochazos Tres brochazos. e dos tontos moi tontos. Non me toques. Se o teño diante o tío pintor, Señor alcalde, daqui non me movo. Está aquí. Decidiu vir a Pazos. Perdón. daqui non me movo, se leu da casa. Cuidado, Daqui non me movo. Está agora mesmo aquí, no Sí, noso plató. Iso é correcto, chanzo arriba. Pois que veña ahora mismo que o vou vestir de jaiteiro e xa o vou lanzar o primeiro a él. Alcalde, por favor, Non joda. Non me toques. Señor comisario, si usted me permite, eu... Pero aparte, pa que colleu tanto blanco, coño, cerralle aquí. Alcalde, daqui non me movo, está aquí, verdad? Sí, Podo lle dar paso, vai a entrar no plató? sí. Que pase. Pois, por favor, que pase o famoso pintor Daqui non me movo.
aquí non me movo. Para min é un verdadeiro placer que este no noso programa, de verdad. Gracias. Este sí que é un cuadro, Cuidado, Konnichiwa! Ahora entendo por que se chama daqui non me movo. Seguro que a madre quería lle poñer o que eu queira ver que veña a casa. A ver, alcalde, por favor, Respete o señor Non me movo porque é un artista cun catálogo enorme de obras. Entende gallego? Entendo. A ver, Solo. Kagasawa. Kagasawa. Se cagas agua que tes cagarría, joder, que vai a tener que cagas agua. Estás rindo de nós. Deu 2 brochazos e titulou 3 brochazos, joder. Estás rindo de nós na cara. Esta é unha obra, isto non vale absolutamente pa nada. Pa que vale isto? Pa nada. Ollo, alcalde, o artista tamén fai arte funcional. Aso. Como? Arte funcional. Aso. Arte que serve para cousas. Aso. A súa última peza son os tapóns novos das botellas que non se desenganchan de todo. Eso sí que hai que ser un cabrón para inventar eso. Eso sí. ¡Hombre! Hombre. O que inventou o tapón da botella que queda na botella. Vamos a ver, me cago en... Eu cando vou cagar quero que eso non quede colgando, que marche daí. Non quero que ande por aí. No, perdón, aí teñolle que dar a razón ao alcalde, Eso dos tapóns hai que miralo, Eso... Bueno, está pedindo unhas hostias que eu collo... Bueno, alcalde. Dar cera, pulir cera. Kagasawa. Hoy Suki, mañana lentejas. Cera había que dar a él nas pernas. Aí é onde lle había que dar cera a él. La madre que me parió. Colleume desprevenido, pero... Uy. Un segundo, disculpen. Espere que lle sone o teléfono. Sí. Espere... Aí, espere que lle sone para collelo. Sí, o seu servizo. Sí, teño aquí ao lado. Sí, ven directo de gravar a última tempada de Élite. Sí, un momento que lle pregunto. Sí. Señor, daqui non me movo. É Nasser Al-Khelaifi, o xeque árabe dono do Paris Saint-Germain. Está moi interesado por este cadro. Normal, porque o do Paris Saint-Germain é moi justo por fichajes, xa verá. Que quere? Señor, daqui non me movo. Quere vostede vender este cadro? Ofrécelle 2 millóns de euros. No, yo interesa vender cuadro, quedar aquí, en Pazos. A mí non me jode. Quere que quede aquí porque isto xa non lle deixe volver a levar para o seu país. Normal. Señor, non me movo. O príncipe ofrece 2 millóns de euros polo cadro. 2 millóns polo cadro. No, tranquilo, non pasa nada aquí. Aquí tampouco nadie sabe o que vai dicir, vais inventando pouco a pouco, non pasa nada. Segundo, 2 millóns de euros. Eu por 20.000 euros o deixo aquí ao Pazo, o vendo aquí. Prefiere vendilo por 20.000 a un de Pazos. Che. Párate aí un momento, loco. Doulle... Bueno, tiña que... Veño de cobrar uns baixos que tiña alquilados. Doulle 10.000 euros polo cuadro. Pero, alcalde, se dixo que o cadro non valía para nada. Sí, pero o príncipe está dicindo que dá 2 millóns. Eu compro por 10.000 e vendo yo ao príncipe que máis lle dá. Por 2 millóns, entendo? Negocio redondo.
Eu doulle. Pensei que tiña 20.000, pero tiño 10.000, porque son polo un lado, pero polo outro non. Claro. Entonces, é a mitad. Pensei que andaba con 20.000 e ando con 10.000. 10.000 euros polo cuadro. É igual. Aí ten, para usted. Trato feito. Ok. Páseme ao... É un maleducado, pero ok. Páseme ao príncipe. Aí vai. Que tal, príncipe? Bueno, teña un fillo de 15 anos que gasta máis que o seu, xe dixo ahora mismo. Mire, usted ofrece 2 millóns de euros polo cuadro, non? Venga, perfecto. O cadro ahora mismo é meu. Xa estaría, por usted xa... Por usted xa estaría. sí? Xa pode marchar, sí. A ver, pues ahora que el cuadro está vendido, voy a tener que hacer una cosa importante. Sí. Debe ir firmar. Claro. Vai non firmar para que seña. Bueno, eu vou vender no que dicía usted. Toda obra importante, toda obra de arte importante es efímera. Y voy a demostrar por qué. Momento. Un momentito, príncipe. Que fixo? O señor non me movo, é destes artistas que consideran que despois de vender a obra ten que ser destruída. Por qué? ¿Y por qué no? ¿Por qué no? Hoxe visita, hoxe ven a pintar a mona, a Land Rover Ramón